de miles de anos atrás, todos os que foron pasando polas nosas mans, porque senón eso non ten explicación. O caso é que chegaron hasta nós moitos instrumentos distintos. Desos 170 que nós podemos documentar, hoxe ves escoitar 46 instrumentos diferentes. Vale, pero non nos imos tocar así o chou. Ímonos empregar para contarvos unha historia. Vale, este é un concerto que vai, por un lado, da nosa evolución como especie, porque eu son biólogo, entonces, bueno, de algún xeito entendo deso, e comprendín na algunha altura, ou comprendimos a Rosa e eu, que está relacionada, moi relacionada a música coa nosa historia como humanos, porque vos sabedes que hai 4 millóns de anos nós éramos parecidos aos monos, ainda andábamos a 4 patas, non andábamos de pé, vale? E durante esos 4 anos nós fomos nos poñendo de pé e adquirindo outras habilidades, outro tipo de inteligencia, vale? Eso é o que aconteceu pois, no noso físico ou na nosa mente. Pero aparellado eso fomos desenvolvendo cousas que os animais non teñen, como por exemplo a música, vale? Somos os únicos animais que fan música. E o que vos imos explicar hoxe é como de algún xeito a nosa vida como personas, desde que somos moi pequeniños hasta que nos facemos adultos, rememora ou conta outra vez a nosa historia como especie. Entendedes o que vos digo? No noso desenvolvemento de nenos a adultos volvemos a recordar como foi a nosa evolución desde que éramos monos hasta que fomos humanos. Iso é o que vos imos a contar, vale? Entonces, unha pregunta que facemos sempre ao principio dos concertos é se tedes idea de cal é a vosa primeira experiencia musical, porque vamos a empezar polo principio. Cal é a vosa primeira experiencia musical? Ou cal foi a primeira experiencia musical deses primeiros humanos que viviron hai 4 millóns de anos? Porque é a mesma. Sabedes cal é a nosa primeira experiencia musical? Exactamente. A nosa primeira experiencia musical non acontece fora da barriga de mamá. Acontece dentro da barriga de mamá. E hai 4 anos, unha científica alemana que se chama Kathleen Werner descubriu unha cousa moi curiosa que non se sabía. Descubriu que os nenos e as nenas cando nacen choran co mismo acento que as súas mamás falan. É dicir, os galegos choran en galego, os chinos choran en chino e os ingleses choran en inglés. Os nenos pequenos, porque a voz, vos entendedes que a voz ten unha componente musical moi importante. Primeiro ten un ritmo, non? Pero despois ten unha entonación, porque non é igual decir hostia que decir hostia. E aí a palabra non cambiou. E, sin embargo, o significado é moi distinto, a que sí? Eso é pola música que levan as palabras. Pois mirade, na barriga de mamá hai 3 sons musicais. O primeiro son é a voz de mamá, vale? Que os nenos imitan dentro da barriga, porque nacen copiando o acento da súa nai. Pero hai outro son musical que é o que ti dixeches, o son do corazón. O corazón mantén un ritmo, bum, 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 que o neno está escoitando continuamente. E sabedes que? Cando mamá se excita, que lle pasa ao son do corazón? Acelérase. Pois é justamente por iso, polo que os humanos entendemos que unha música para ser alegre ten que ter o ritmo rápido. Porque os nenos aprenden dentro da barriga que un ritmo acelerado significa excitación. Entenderon? Entonces o son do corazón pois influye, vale, na música que despois facemos. E hai outro son aínda máis dentro da barriga, hai 3 sons, que é un é a respiración, que tamén se axita cando mamá se excita. De acordo? Entonces hai 3 sons dentro da barriga e é super curioso observar que esos 3 sons nos calman os humanos. Vos pensade, por exemplo, cando ides a un balneario non estades buscando unha barriga de mamá, non estades buscando estar flotando en auga quentiña, con pouco ruído, con pouca luz. É unha barriga, porque nós, aunque non nos lembramos, sabemos que dentro da barriga de mamá estábase moi ben. Vale, ali ao quente, sin ruído, sin... Vale. E ademais hai outra prova deso, de que esos 3 sons nos calman. Vos dadesvos conta que toda a humanidade, todas as mamás humanas, cando o seu neno ou a súa nena choran, cólleno aquí no colo, achégano a ela, como se estuvera na barriga outra vez. Fálanlle, simplemente falar da mamá xa nos calma. Pero ademais fanlle así na espalda, bum, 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 como o corazón, e que máis lle din? Dinlle, shh, shh, shh. A que sí? Repiten os 3 sons outra vez.
E non só eso, en todas as culturas da humanidade, en todas, son as mulleres as principais cantoras, porque a voz de muller relaxa-nos aos humanos. Non é a voz de mamá, pero ten as mesmas características que a voz de mamá. É unha voz de muller. Pero, ademais, en todas as culturas dos humanos, esas voces femeninas acompáñanse de tambores que poden ser redondos, cadrados, que fan bum bum. E, ademais, en todas as culturas dos humanos, esos tambores acompáñanse de instrumentos que fan outra vez os tres sons, a voz de mamá, o bum bum do corazón e o porque nos gustan esos tres sons. E agora imos vos tocar con varios pandeiros galegos diferentes e varios instrumentos que fan para que vexades como en todo Galicia se repetiu esa forma de cantar as mulleres. Ides ver. Este é un trigo de voz, un trigo redondo. Veña, Rosy! O pandeiro toca ben, as carreñas van de fome. O pandeiro toca ben, as carreñas van de fome. As mociñas que o tocan, era que gustiño come. As mociñas que o tocan, era que gustiño come. Ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Ai, veña, Rosy! No lugar hai curriña, que morreu o curriñeiro. No lugar hai curriña, que morreu o curriñeiro. No lugar das casas novas hai curriñas de pandeiro. No lugar das casas novas hai curriñas de pandeiro. Ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Ai, veña, veña, non me comedes. Iba a revoltar a festa, iba a revoltar a festa. Iba atento no pandeiro e eu picando na ferreña. Iba atento no pandeiro e eu picando na ferreña. Ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Veña! Adiós, miña veciña, adiós, el ringolando. Adiós, miña veciña, adiós, el ringolando. Tocadora das ferreñas, bailadora do fandango. Tocadora das ferreñas, bailadora do fandango. Ai, a la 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 la, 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 ai, a la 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 la. Bueno, iso que escoitastes eran pandeiros redondos, cribos de volta, ferreñas, cunchas, instrumentos que se tocaron aquí moito antes que a pandeireta, séculos antes que a pandeireta. Estos son conxuntos que rememoran eso que había na barriga, vale? Despois da barriga, que ven? Que saímos para fora. Saímos para fora a este mundo cruel e durante uns cantos anos, pois non somos, digamos, útiles para a música, vale? Andamos a catro patas como aqueles monos. Andamos a catro patas, repetimos outra vez o proceso, porque primeiro andamos a catro patas, despois vamos ponendo de pé, despois as nosas mans vanse volvendo útiles, porque os nenos a partir dos 4 anos ou así comenzan a poder facer cousiñas coas mans, sí? Empezan a falar ben, empezan a poder facer cousas, repiten outra vez o que nos pasou, primeiro puxémonos de pé, despois o homo habilis, pois quere decir que empezou a traballar ferramentas coas mans. Moi ben. Pois os científicos preocupámonos moito de cal era a orixe da música, porque sabemos que a música debe ser moi antiga. De feito, hai moitos científicos que pensan que hai máis de 500.000 anos atrás a música e a linguaxe eran o mismo, non eran diferentes, que por eso a lingua ten cousas da música, que había unha cousa que lle chamaban a musilingua, non, que nos comunicábamos máis ben con melodías que con palabras.
antes de que existiran as palabras. As palabras non son moi antigas. Pois os científicos preocupámonos moito de saber cal é a orixe da música, pero en realidade, se vos dades conta, a orixe da música terá máis que ver co canto, que é o instrumento que xa levamos aquí, que con instrumentos musicais propiamente ditos, pero o canto, o asunto é que non deixa ningún registro entre os fósiles, vale? E, sin embargo, os instrumentos musicais, sí. Entón, que pasou? Os científicos comenzaron a buscar calquer resto de instrumento musical que houbera nas excavacións arqueolóxicas para saber cando empezaron a fabricarse, máis ou menos. E os primeiros restos de instrumentos musicais aparecen aí uns 40.000 anos, o que é bastante pouco na nosa historia, se tedes en conta que a nosa historia ten 4 millóns de anos, vale? O sea, 100 veces máis. Por lo tanto, que sexan os primeiros que aparecen non quere dicir que sexan os primeiros que fabricamos, de acordo? Pero con eses instrumentos musicais que aparecen nas excavacións arqueolóxicas, nos demosnos conta que sucedía unha cousa extremadamente curiosa. E é que aparecen 15 tipos diferentes de instrumentos musicais nas excavacións do Paleolítico de aquí. Sí, pois todos esos tipos de instrumentos musicais eran tocados e fabricados polos nenos e as nenas galegos. Todos. Absolutamente todos. E iso que, carai, pero que cousa máis curiosa. Entonces, isto podería significar polo menos dúas cousas. Primeiro, que os nenos e as nenas galegas poderían levar 40.000 anos tocando esos instrumentos musicais. Verdad que sí? Porque se conservan na actualidade e aparecen no pasado, ao millor é que se conservaron durante todo ese tempo, que tampouco é unha cousa moi extraña. Pero nós ainda pensamos outra cousa. E é que hai unha manía entre os científicos de pensar que todo aquilo que aparece nas excavacións arqueolóxicas está feito por adultos. Entón, que pasa? Que os nenos e as nenas non deixan restos. Non hai xoguetes nas excavacións arqueolóxicas, ou que pasa? Iso sería unha cousa ben extraña, ben entendedes vós, porque se entrades nunha casa de hoxe, hai xoguetes tamén, ou non? Entonces, por que se os nenos e as nenas son moito máis activos xogando? Por que se teñen máis creatividade? Por que se son moito máis exploradores que os adultos? Porque esa é a realidade, verdad? Os nenos e as nenas, cando son pequenos, andan sempre engadellando. Por que non foron eles os que fixeron os primeiros instrumentos musicais? Por que sempre pensamos que foron os adultos? Pois ao mellor é que non, porque se resulta que todos os instrumentos musicais que aparecen nas excavacións arqueolóxicas hoxe en día son instrumentos de nenos e de nenas, por que pensamos que na antigüedade eran de adultos? Non ten sentido, ben entendedes, a que sí? Bueno, ahora vou vos enseñar instrumentos musicais que construían os nenos e as nenas, máis ou menos isto comeza a partir dos 6 anos de idade. Os nenos e as nenas empezan a manisarse ben coa man, e moitas veces tiñan unha navalliña que lle daban, vos sabedelo ben, e con esa navalliña construían cousas. E iban construindo cousas desde o máis sinxelo hasta cousas máis complexas, vale? Entonces, nenos e nenas construían, por exemplo, asubíos. Os asubíos gustabanlle moito. Collían unha abelá, rascábana contra unha pedra, cun pauciño, quitaban a abelá e construían un asubío. Ou senón, collían as dúas cascas dunha landra, sí? Entonces, coa navalliña facían un escote, así. Entonces, ao xuntar as dúas cascas, pois tamén fai un asubío. E aquí os asubíos lembran o que? Os paxaros, efectivamente. É que os nenos e as nenas gustaban de mogollón facer cousas que imitaban o son dos paxaros. Por exemplo, un carraboxo ou unha bugalla, non sei como lle chamades por aquí. Bugalla, vale, na miña terra son carraboxos. Pois cunha bugalla construían unha cousa que lle chamaban unha curuxa. Inda que as curuxas non cantan así, que está máis ou menos o canto dun mocho. Porque os asubíos tamén son moi diferentes. Mirade, no norte de Galicia, os nenos e as nenas, usando un aramiño, construían cunha pedra moi grande, que se chama poelo, construían un asubío. Un asubío que xa aparece nas excavacións do Paleolítico. E mirade como sona, tamén imita o son dos paxaros. Tamén se pode tocar con ele. É un instrumento de nenos e de nenas. Aquí, algún que encontre na excavación pode pensar que é de adultos, pero non, é de nenos e de nenas. Outra cosa que facían moitos nenos e as nenas eran os carrizos. Vos sabedes a carriza, ese paxariño pequeniño, chamase carriza porque canta crrr,
crrr. Entón, cunha noz, un pauciño e un anaco de corda, construían un carrizo que sona como canta a carriza. Trrr, trrr. Ou senón, un cacho de cana así máis grande, construían o máis grande. Sí, ou senón, collían unha pola dun loureiro e abrían, acendían a mitad e metían ali unha folliña do loureiro e construían un cantagalos, que se chama así porque parece xa un galo. Todas estas cousas, algunhas como as de pedra aparecen nas cavacións do Paleolítico, outras evidentemente desfixéronse co paso do tempo e non aparece. Unha cousa que lles gustaba moito aos nenos, que tamén imitaban os paxaros, eran estes asubíos. Estes coñecédelos, porque se compraban nas feiras. Pero os nenos e as nenas tamén os fabricaban eles. Fabricábanos cunha caniña, vedes, botaban ya auga dentro. Non facía falta compralos. Viñan xa cunha navalla, xa o podían facer. Tamén construían outros xoguetes moi curiosos, que como fan son, tamén se consideran instrumentos musicais. Isto chama de un rinrán. Vedes? Isto aparece en casi todo o mundo, non é só unha cousa dos galegos. E hai un que nos gusta moito a nós, que é este daqui. Porque nunha excavación de Suiza dai 25.000 anos apareceu o oso da uña dun porco, que é este, con dous buratos. Entón pensaron que claro, que sería un collar dunha persona adulta, pero resulta que nós aquí na Costa da Morte atopamos este instrumento musical que se chama aquí un fungo. E é iso, que apareceu ali non era un colgante, era un fungo, tiña os dous buratos para pasar o cordeliño, e este instrumento moitos de vós lembrarédelo. Ou non, feito cunha madeira tamén, ou cun oso dun porco. Vedes por que se chama fungo? Porque funga. Vedes? Este é un instrumento super antigo. O que en outros sitios é arqueoloxía, en Galicia é historia viva. Por iso vos digo que aquí se conservaron cousas antiquísimas. Outro caso é este. Este instrumento, algún de vos o coñece. É unha zoadeira. Vale? É unha zoadeira, chamanlle zoadeira porque fai como o ruido do vento cando está de noite e dándolle duro, que zoa. Vale? Pois este instrumento só se conservou no mundo en Australia, no sur de África e en Galicia. En ningún outro sitio do mundo se conserva, pese a que se sabe que está en moitos outros lugares porque se conservaron nas excavacións arqueolóxicas. E aquí era un instrumento de nenos e de nenas, entonces isto manexas así. Mete medo, non? Mete medo se rompa a corda. Se rompa a corda, madriña. Contamos unha boa. Bueno, todos estos son instrumentos de nenos e de nenas que se construían cando eran pequenos para xogar con eles, vale? E de alguna forma nós pensamos que é un indicativo de que as cousas que se tocaban polos nenos e as nenas son moi antigas. Bueno, dixemos que isto sucedía a partir dos 6 anos, durante uns anos os nenos e as nenas construían os mesmos instrumentos musicais. Pero acontece unha cousa moi curiosa. Homens e mulleres non somos iguais, non, somos diferentes. Temos que ter mesmos dereitos, mesmas obrigas e todo eso. Sí, pero somos diferentes. E iso nace nos nenos e nas nenas a partir dos 7 ou 8 anos comenzan a coller dentro da súa vida musical camiños moi diferentes, pero moi diferentes. Os nenos siguen construindo instrumentos musicais, sí, coa súa navalliña, cada vez cousas máis complicadas, e as nenas, sin embargo, paran de construir, non porque non saiban, sino porque paran de construir. Agora vos explicarei por que pensamos nós que acontece eso, e siguen o camiño das súas máis, que é o de tocar tambores e cantar. Neste caso, aquí en Galicia, pois pandeiras, pandeiretas, pandeiros, vale? Dous camiños que non teñen nada que ver, como vedes. Bueno, entón, unha das preguntas que nos podemos facer é por que acontece isto? Por que as mulleres, as nenas, van a cantar e os nenos non? Por que poderá ser que as mulleres canten en todas as culturas dos humanos? Por que vos parece? Unha resposta que nos dan moitas veces é, bueno, é pola voz de mamá.
porque nos gusta a voz de mamá. Entonces as nenas pues cantan porque son mulleres e cantan, teñen máis tendencia a cantar que os homens. Pero outra resposta a iso ocorreuselle a algúns científicos que reflexionaron sobre o tema. E é unha resposta moi curiosa. Por que as mulleres humanas cantan? Imaginade hai 4 millóns de anos as mamás humanas que andaban a 4 patas. Vos sabedes onde levan os monos aos bebés? Na espalda, ou colgados, pero na espalda. Verdad? Sí, moi ben. Como andan a 4 patas, eso non é o problema, porque as espaldas a 4 patas aguantan o que lle bote. Un cabalo carga con nós tan tranquilamente. Sí. Pero cando os humanos hai 4 millóns de anos nos puxemos de pé e para deixar as mans libres para traballar, puderon, pensades vos que poderían aquelas mamás de hai 4 millóns de anos estar todo o día cos bebés colgados na espalda ou aquillado? Eso é difícil, porque é moito peso, e sobre todo se o bebé vai medrando. E a nosa espalda, xa sabemos que os humanos sufrimos todo da espalda, porque a espalda non está diseñada para andar en 2 patas, está diseñada para andar en 4. Entonces, aquelas mamás de hai 4 millóns de anos, que fixeron para poder traballar tranquilas? Colleron aos seus nenos e puxeron no chan ao seu lado e traballaban, recollían, facían comida ou o que fose, non? Pero os bebés, cando se paran das mamás, choran, a que sí? Entonces, que pensades que puderon facer aquelas mamás para, mentras traballaban, calmar os seus bebés? Cantar. Esa, din os científicos, que é a orixe das nanas, dos cantos da rolo. E esa é, seguramente, por que as mulleres cantan. Teñen máis tendencia a cantar que os homes. Porque as mulleres levan 4 millóns de anos cantando aos seus bebés. E acontece unha cousa moi curiosa que seguramente non sabedes. Cando unha mamá non lle canta ao seu neno ou á súa nena, cando é pequeno, cando non lle canta, ese neno ou esa nena medra menos, ou se tarda máis en medrar e tarda máis en desenvolver a súa intelixencia. Non é que despois quede máis pequeno, non, é que tarda máis, simplemente. Iso é para que vexades a influencia que ten a música en nós, de acordo? E o metido dentro que temos a música que os bebés necesitan que as súas mamás lles canten, de acordo? Bueno, pois as señoras, esas nenas, iban a cantar con instrumentos redondos que xa vos explicamos antes. Este é outro tipo de instrumento redondo, pero xa aquí o son do bum bum e do non é independiente, xa está metido dentro do mesmo instrumento, vale? Estos son pandeiros da zona da Fonsagrada, pandeiros moi grandes que levan dentro campás, axouxeres, chocas, vale? Xa levan os dous sons incorporados. E isto sona así. No
as súas mamás, e os denos, sin embargo, xa vos dixen que seguían construindo instrumentos musicais, instrumentos que cada vez eran máis complexos. E aquí podemos preguntar por que os nenos construyen e as mulleres non, se son teñen exactamente a mesma inteligencia, a mesma habilidade. Podemos decir incluso en general. Vos vedes nos documentais da televisión, na xente que vive en estado natural, pois en tribus ou mesmo aquí nas aldeas, por que son os homens os que construyen? Porque eran os homens os que eran zapateiros, canteiros, escultores. Por qué? E as mulleres non, porque eso non ten ningún sentido, porque teñen as mesmas habilidades, porque a forza non importa. Eu teño visto mulleres ferreiras con os brazos que... Por que sucede eso? Pois, eso sucede, pensamos nós, por unha cousa que se chama a selección sexual. Hai moitos anos un científico moi famoso que se chamaba Charles Darwin descubriu que había unha forza na natureza que facía cambiar as especies. Esa forza era a selección natural. Selección natural significa, é moi fácil de entender, significa que o entorno que temos vai seleccionando aqueles organismos, aqueles seres vivos que están mellor adaptados, vale? Simplemente eso. Esa é unha forza que fai cambiar a todas as especies ao longo do tempo. Pero despois, dándolle voltas ao asunto, descubriu que había outra forza máis que lle chamou a selección sexual. E o exemplo que poñía Darwin para esa forza da natureza era o do pavo real. Vos sabedes que o pavo real ten unha cola da hostia, de plumas, a que sí? E, sin embargo, a pava non ten esa cola. Sí. E en todas as especies de animais hai unha parte da especie, o macho ou a femia, que escolle a outra. Nunca son os dous os que se escollen. Hai unha parte que escolle e outra que é escollida. No caso dos pavos reais, quen escolle é a pava. Vale? E a quen escollerá a pava? A ver se o sabedes. O pavo que ten a cola máis grande ou o pavo que ten a cola máis pequena? O que ten máis grande. Non sabedes por qué, pero facedes igual que a pava. Ela tampouco sabe por qué, pero gustalle máis o que ten a cola grande. Sí? Bueno, pois, inda que a pava non sabe por qué, o motivo deso está moi claro. Vamos a ver, se un pavo ten unha cola moi grande, non significa que é capaz de escapar dos raposos, por exemplo, con forza e con habilidade, pese a que ten ese impedimento tan grande, a que sí? Eso significa que ese pavo con esa cola tan grande ten moita forza e moita habilidade, verdad? E eso está nos seus xenes, e esos xenes vai nos pasar aos seus fillos, entendedes? Por iso a pava lle gustan os das colas grandes, pero ademais ter a cola grande tamén significa que ese pavo pode encontrar moita comida, porque esas plumas non salen de comer pouco, hai que comer moito. O sea que ese pavo tamén ten na súa información xenética que é capaz de buscar ben comida, e iso tamén lle interesa a pava pos seus fillos, a que sí? Polo tanto, escolle o pavo das plumas grandes. E nos humanos, na nosa especie, quen é o que escolle parella? Porque en todas as especies hai unha parte que escolle. Quen escolle parella nos humanos? As mulleres. As mulleres son as que escollen parella. Non significa que a un home non lle guste unha muller. É que vaia pois a cortellala ou a... Non estou falando deso. Estou falando da actitude da pava que está así mirando o pavo que abre as plumas. Estou falando da actitude da muller que está así mirando a ver quen é o macho que máis lle gusta. Estou falando de que no baile tradicional as mulleres bailan así e os homens están aí facéndose en puntos. Estou falando de que os nenos, cando son pequenos, andan, eu son o que máis corro, eu son o que máis salta, eu son o que máis, e as nenas non. As nenas teñen outra actitude, a que sí? A que vos reconocedes aí. Os nenos, como podemos demostrar os machos, as femias, habilidade? Construindo. Os homes tendemos máis a construir que as mulleres, non porque haxa ninguna diferencia entre nós, sino porque é un xeito de chulearnos. Nada máis. Exclusivamente. Por eso, en todas as sociedades humanas son principalmente os homes os que construyen. Non por falta de habilidade das mulleres, sino porque nós temos que chulearnos para ser escollidos. Nada máis. Simplemente por eso. Por eso os nenos, desde que son moi pequenos, aunque ainda non van a ser escollidos por ninguén, como levan nos seus xenes esa información de que teñen que chulearse, comezan a chulearse desde que son moi pequeniños. E por eso comezan a construir cousas moi complexas. Unha delas que nos gusta moito ensinar é esta. Isto é unha toba.
Unha toba é un instrumento que ainda se conservou no norte, por alá, na Fonsagrada e por alá, pero que está en casi todo o planeta. E isto facían os nenos pequeniños, de 7 anos, nenos así, pequeniños, collían ca súa navalliña e a un castiñeiro gordo, así, facíanlle un corte todo na codia de arredor, así, facíanlle un corte, e despois metíanlle a man e sacaban unha tira longa de codia. Entonces, envolvían a tira de codia así, vale? E aquí no fondo poñíanlle un guizo, para que non se desenvolvera, e despois sacaban a codia dunha poliña de castiñeiro, sacaban a codia, esmagaban na punta, e ao esmagala queda feita unha palleta, que pita. E metían aquela palleta na toba e tocaban así. Pero sabedes que? Importáballes un churro se aquelo tocaba ben ou tocaba mal. Sabedes o que lles importaba? A ver quen a facía máis grande. Era mellor facer unha toba así que era máis alta que eles, era mellor que facela máis pequena, porque os nenos teñen que chulearse, non lles queda outra. Vedes? E isto queda reflexado en nenos que construyen, e que na mesma construcción o que queren é chamar a atención de outros. E hai outro instrumento moi curioso que fabrican nenos e nenas e que tamén demostra isto. E ademais vou aproveitar porque xa vos dixen antes que a nosa historia desde que somos nenos vai contando tamén a historia ao longo da nosa evolución, vale? Entonces, a partir deste instrumento ides ver como na vida dos nenos que iban a ser gaiteiros despois, porque non é que as mulleres non podan tocar a gaita, é que tocar a gaita vale moi ben para chulearse. Entendedes? Por iso a maior parte dos gaiteiros eran homes, porque aquí nunca houve a prohibición de que as mulleres foran gaiteiras. De feito, houve gaiteira. Pero a tendencia nosa non é esa. A tendencia de que os homes se chuleen. E tocar a gaita é unha forma extraordinaria de chulearse. Por iso a maior parte dos gaiteiros eran homes. Pois mirad, empezando neste instrumento que vos vou enseñar agora, veredes como os nenos iban seguindo unha serie de instrumentos hasta que chegaban á gaita dos adultos, e esos instrumentos volven a contar a historia da gaita de fora. Este instrumento no que empeza o asunto é este. Este é unha gaita de centeo, unha gaita de alcacén, ten moitos nomes, vale? Seguro que moitos de vos o fixestes, seguro. E as mulleres tamén. Pero sucedía unha cousa, cando unha muller facía un instrumento destos, ou lle poñía un burato ou non lle poñía ningún. O sea que, como moito, facía así. Vale? Pero os nenos non. Os nenos collían e enchían esta palla de buratos, construían algo máis complicado, vale? Entonces podían tocar con ela, pero non se quedaban aí, senón que collían outras pallas para facer como se fora o roncón dunha gaita. Sí, outras pallas. E non se quedaban aí, senón que lle poñían unha palliña que encaixaba ben para poder afinar esos roncóns. Mirade onde chega a imaginación dun neno pequeno, E isto, con estas tres cousas na boca, tocaban así. Isto nenos moi pequenos, Isto para que vexades, porque vos digo eu que os instrumentos poden ter a súa orixe nos nenos. Porque é a hostia o que podían facer. Bueno, despois de que tocaban este instrumento, que non sabemos que antigüedade ten, porque eso non queda nas excavacións arqueolóxicas, os nenos daqui de Galicia que querían, que lles gustaba a música, que querían chegar a ser gaiteiros, construían este outro. Isto xa non é unha palla, isto é unha cana. Construían unha gaita de cana, e construídes igual que a outra. Coa navalla facíanlle un cortiño aquí para facer unha lingüeta, e con ferro quente facíanlle un burato. Non sei, isto tocaban. Sabedes
vedes que se poden tocar cousas complicadas. Se daquele instrumento non sabemos os anos que ten, deste sí. Porque este instrumento tocaron todas as culturas antigas do Mediterráneo. Todas. Os gregos, os romanos, os fenicios, os castrexos daqui, os celtíberos do resto da península, toda a xente do norte de África. Ten, polo tanto, máis de 2.000 ou 2.500 anos de antigüedade. E, ademais, todas esas culturas da que vos falo, igual que os nenos daqui, gustabades meter dous na boca, un que facía de roncón e outro que facía a melodía. E, ademais, todas esas culturas da antigüedade tiñan unha teima moi curiosa, e é que cando o músico poñía aire, o instrumento non podía parar de soar, como pasa nunha gaita de fol. Pero nestas gaitas tamén, e estas non teñen fol. E como se fai iso sin ter un fol para almacenar o aire? Pois iso faise cunha técnica moi antiga que se chama a respiración circular, que consiste no seguinte: consiste en facer un fol aquí nas fazulas, entonces usar este pouco aire que temos aquí almacenado para tocar, mentres pola nariz collemos aire para os pulmóns. Entendendo? Iso é bastante complicado de facer. Aquí temos un instrumento, unha gaita, que se conservou aínda aquí na Península Ibérica, que se usa con ese sistema de respiración. Isto chamase unha alboca. Alboca en árabe significa o corno, porque aquí tedes dúas gaitas, védelas, dous tubiños con buratos, sí. As lingüetas van aquí dentro deste corno. E aquí ten un corno de adorno, por eso se chama o corno, simplemente. Son igual que unha gaita daquelas, pero con outra forma un pouco diferente. E tocas así, veredes. Moitas gracias. Xa vistes que non para o instrumento de tocar. Pero iso non é nada fácil de facer. Entón, hai 2000 anos, máis ou menos, a alguén se lle ocurriu que en vez de facer o fol na boca, era mellor meter os tubos na pelica dun animal e facer a bolsa de aire na pelica do animal. Entón, soplándolle por un tubo e apretando a pelica, podíamos facer o mismo, que nunca parara de soar. Isto sucedeu hai 2000 anos, máis ou menos, que se inventaron as gaitas de fol, as gaitas con fol. Pero na vida dos nenos daqui de Galicia que querían ser gaiteiros, este é o instrumento que construían despois daquelas gaitas. Ou se repiten outra vez a historia. O que aconteceu no pasado volven a repetir nas súas vidas. E os nenos pequenos de aquí, isto é unha gaita feita de tubos de sabugueiro que construían nenos que tiñan pois uns 9 anos, 10 anos, 11 anos. Moi pequenos. Mirade que habilidade, porque isto é sorprendente. Pois isto construíano e tocaban e sonaba, veredes como sona, que non é calquera cousa. Moitas gracias. Iso é sorprendente, que o fago non? A min sorprendíame moito, porque
Nós estivemos falando con moitísimos gaiteiros, entonces, máis de 160 gaiteiros entrevistamos, e a historia era sempre a mesma. E usted a que anos empezou a tocar a gaita? Eu empecé a tocar a gaita aos 14 anos. Pero desde cando tuvo gaita? No, a miña gaita eu compraron un día e o día seguinte xa fun facer a romería. E dicía, ostras, menuda bola me está metendo. Pero claro, o que eu non sabía, hasta que despois fomos preguntando por esas cousas que construían os nenos, que ese neno levaba ao mellor 2 anos tocando cunha gaita destas, que el mesmo se fixera. Entonces, claro, compraban a dos maiores e xa sabía tocar. Vedes como a secuencia que levan os nenos de instrumentos é super pedagóxica. Empeza cunha palliña, sigue cunha cana, despois eles mesmos construyen a gaita, saben como facer as lingüetas, aprenden todo pola súa man. E enseñándolle cousas que lle enseñaban os adultos ou outros nenos. Bueno, eso é moi interesante. E igual que os científicos nos preocupamos de saber en que momento empezou a música a facerse, tamén unha pregunta que nos fixemos moito foi para que vale a música? Para que vale a música dentro das nosas sociedades? Para que vale? Para que se nos ocurre que vale? A ver. Para? Non te escoito. Socializar. Socializar, é unha boa resposta, porque a maior parte da xente di para divertirse. Sí? Para divertirse. A música é unha das cousas que nos fai é que nos diverte. Bueno, pero se a música fose únicamente unha diversión, quedaría de algún xeito ao marxe de calquera cousa que tuvera que ver co noso desenvolvemento como especie, porque unha diversión non influye en que nos poñamos de pé, en que andemos manexando cousas. Entonces, mira, nos anos 90, non hai moito tempo, os científicos descubrimos que cando un grupo humano fai unha festa, ou sea, fai música en conxunto, facer música non é só tocar, facer música é tocar e bailar, que as festas de toda a humanidade son así. As festas que se organizan nunha tribu son as mesmas que se organizaban aquí, nunha ruada, nun serán. A aldea toda vai ao serán, as mulleres cantan e o resto bailan. De acordo? Eso é facer música. Pois cando os científicos analizaron o sangue desa xente que estaba facendo música e a compararon co sangue desa mesma xente cando non estaban facendo música, descubriron que había dúas sustancias no sangue que variaban. Dúas sustancias moi interesantes. A primeiro que observaron é que nos homes baixaba a testosterona. A testosterona é unha sustancia que se produce aquí nos colloncillos, e que só temos os homes e que as mulleres non teñen. Sabedes para que vale a testosterona? A testosterona vale para facernos os homes máis agresivos e máis fortes. E que sentido ten iso? Para que queremos os homes ser máis agresivos e ser máis fortes? Non sabedes? Porque agora xa practicamos pouco eso, pero eso vale para cazar. Pero non para cazar cunha escopeta, vale para cazar cunha lanza e enfrentarse a un bicho cara a cara. E aí fai falta forza e fai falta ser agresivo porque se está xugando unha vida, aparte de estarse xugando a comida que nos fai falta. Por que os homes cazan e, sin embargo, as mulleres non foron colocadas nese papel? Por que os homes temos testosterona? Pois é bastante fácil de entender, porque as mulleres teñen que cuidar dos nenos, porque teñen peitos, verdad? Vos sabedes que nos humanos os nenos tardan en estado natural 5 ou 6 anos, están chupando da teta. Durante esos 5 ou 6 anos as mulleres podían ir a cazar? Podían, pero primeiro era un peligro, porque quen amamantaba os nenos eran as mulleres, e mellor non arriscar esa vida, verdad? Mellor, verdad, que as mulleres queden na aldea, organizando a aldea, mandando na sociedade, organizando a sociedade, e que sexan os homes os que vayan a cazar. Por eso os homes foron dotados dunha hormona que produce agresividade. E esa hormona foi fatal cando o goberno pasou de estar en mans das mulleres a estar en mans dos homes. Xa vos dades conta por qué? Porque dúas mulleres que negocian non acaban hostias. E, sin embargo, dous homes que negociamos moitas veces acabamos a hostias. Por eso as sociedades primitivas estaban mandadas por mulleres, non por homes. Non porque os homes sexamos malos, que non ten nada que ver con eso. É que, por natureza, somos un pouco máis agresivos que as mulleres. E eso, ao final da historia, pois acaba sendo tal. Todas as guerras foron promovidas fundamentalmente por homes. E todos os delitos que se cometen, o 80 e tantos por cento, son cometidos por homes. Non porque sexamos malos, non vou decir, sino porque temos máis agresividade, que está diseñada para ir a cazar. Vale? Ben, pois cando os humanos facemos música en conxunto, unha das cousas que pasa é que aos homes baixanos a testosterona.
O cal significa que estamos máis relaxados. O cal é moi bom, non? Porque está ben, está máis relaxado. E outra cosa moi interesante que pasa é que nos baixa a oxitocina, que nos sube a oxitocina. E a oxitocina é unha sustancia super curiosa, porque sabedes o que fai? Fai que nos esquezamos dos malos rollos e fai que nos lembremos máis das cousas boas. Polo tanto, cando un grupo humano está facendo música, está máis relaxado, acórdase máis das cousas boas e acórdase menos das malas. Para que vale a música? Para levarnos ben. Simplemente para iso, para socializar. Vale? O sentido da música non é pasalo ben. Todos os humanos facemos música, sin excepción, todos facemos festas. Por qué? Porque facer música en conxunto axúdanos a levarnos ben. E así as señoras pues, colleban as súas pandeiras, por exemplo, e tocaban para que o resto da xente bailara. Estos son pandeiras da zona oriental, dos Ancares, vale? E as señoras tocaban por parellas e tocaban así para que a xente bailara. Dixémosvos que a música vale para levarse ben, vale? Porque hai esas dúas hormonas que nos fan estar máis relaxados e acordarnos das cousas boas en vez de dar malas, pero non vos contamos o mecanismo exacto porque é moi curioso. Mirad, en Galicia as mulleres son as principales cantoras e as mulleres moitas veces neses seráns, nesas ruadas que se organizaban, inventaban as coplas no momento, as coplas que cantaban. Había moitas que, pues, que facían gracia e xa se cantaban seguido e outras inventábanos no momento. E iso que sentido tiña? Iso tiña o sentido de pulir os malos rollos, de solucionar os malos rollos. E verdes por qué? Vos imaginade, pois que chega Manuel e deixa aberta a porta da vaca, entonces vai a vaca, escápalle e vai a horta de Manuela e chápalle as verduras todas, entonces a día de hoxe Manuela saliría da súa casa envenenada, como non pode ser outra familia xunto con Manuela e diría, me cago na tua bendita, que non sei como deixaste a porta aberta, papoume todo, non teño berza, non teño leitugas, deixoume todo feito un Cristo. Eses dous quizá non volvan a colaborar, porque xa houve un mal rollo, sí. Pero nas sociedades humanas é moi importante colaborar. Vale, nas sociedades de antes era moi importante a colaboración, porque para sobrevivir nun entorno por moitas veces agresivo fai falta que todo o mundo axuda a todo o mundo, vale? Por eso antigamente aquí as sociedades pues, eran colaborativas, todo o mundo iba a axudar as patacas ou a erva ou construir unha casa, sí. Ben, pois a día de hoxe, ou sea, antigamente, perdón, ese conflito entre Manuel e Manuel non se solucionaba así. Ese conflito solucionábase no serán, na ruada. Na ruada, Manuela, cando iba a cantar, cantaba a Manuel, por exemplo, unha copla que dixera: xa che dixe Manueliño que pecharas ben a porta, escapouche a amarela e papoume toda a horta. Non deixou unha leituga nin tampouco un bertón. Tes a vaca esfameada, vaiche roer os calzóns. Vale, e que pasaba? Pois que facía gracia.
porque a señora tiña a suficiente chispa moitas veces para improvisar unha copla bonita. Manuel reíase, pero entendió o mensaxe, que sí, verdad? Non había conflito, non foi ali a barrarle, non houve conflito, había chiste. Pero ainda por riba, como estaban coa testosterona baixa, Manuel estaba máis calmado, non estaba agresivo, e ainda por riba tamén todos tiñan a oxitocina alta, entón lembrábanse máis das cousas boas que das malas. Co cal ese conflito quedaba solucionado, e Manuel ao día seguinte volvían a colaborar e volvíanse a axudar na matanza ou volvíanse a axudar no que fora. Entendedes como é o mecanismo? Para iso vale a música, para levarse ben. Bueno, e coas panderetas cantaban así. Vamos cantar dúas cousas daqui, da Costa da Morte, un maneo e máis unha muñeira mañá. Por unha vez que se fume 5.000 reais se veire. 5.000 de moito debe que pagar en que coge. 5.000 de moito debe que pagar en que coge. Por unha vez que se fume 5.000 reais se veire. Moitas gracias. Vamos volver ao asunto dos homens que deixamos en que os nenos, cando iban medrando, construían as súas gaitas. Cando construían as súas gaitas, evidentemente, os pais, ou os avós, ou as mais, ou as aboas, moitas veces as mais e as aboas, decidían que había que comprarle unha gaita ao neno. Por qué? Porque a gaita podía ser unha muller. Entón, compraban unha gaita. E é moi curioso observar o que vos decía antes. A gaita é unha forma moi estupenda de chulearse diante das mulleres. Por iso a maior parte dos homens eran gaiteiros. E agora o que imos facer é que vos imos tocar con tres gaitas diferentes do noroeste, unha portuguesa, unha zamorana e unha asturiana, para que vexades como se chulean os gaiteiros, porque esas cousas a veces pasan desapercibidas. Pero eu vou vos explicar. Mirad, vamos a empezar cunha gaita de Portugal. Esta é unha gaita portuguesa e ese é un tambor portugués que vai tocar a rosa, e imos vos tocar unha cousa que se chama o fado corrido. Vale? E despois de que a toquemos, vos idesme dicir, vos mesmos idesme dicir, fixade vos ben, como se chulean esos gaiteiros. A ver, vale.
ese gaiteiro. Dándolle caña cada vez máis. Sabedes por qué? Porque outra cousa derivada do chulearse é a competencia. Os homes somos máis competidores que as mulleres, en xeral, vale? Ainda que agora parece que nesta sociedade queremos que todos sexan competitivos. Pero esa non é a forma de ser dunha muller. Vale? Bastante mellor non sería na sociedade se seguiran mandando as mulleres con esa forma conciliadora de entender o asunto, porque por eso mandaban as mulleres, porque son máis conciliadoras, entenden mellor, teñen máis inteligencia emocional, non somos máis a polo bicho, a cazar, temos outro tipo de inteligencia, os homens, vale? E os homens competían, os gaiteiros competían coas gaitas a ver quen tocaba máis rápido. Eso era un fado corrido, é un despique, o sea, compiten entre os dous gaiteiros para chulearse que toca máis rápido. Isto é unha gaita asturiana. E aquí tamén os gaiteiros fan algo para chulearse, que é tocar antes de que comece calquer melodía, antes de unha maneira ou un alborado ou que sea, fan un fragmento de música que o único sentido que ten é mira que rápido son capaz de mover os dedos. Nada máis, non ten outro sentido musical ningún, é só vale? É o que lle chaman un floreo. Entón imos tocar un floreo e unha alborada. A alborada é a alborada dos paxariños, que lle chaman que intenta imitar coa gaita o son dos paxaros. Dúas cousas das cousas. forma de chulearse moi típica dos homens, que é irlle cantar ás mulleres. Eso había antes así. Os homens collían con un gaiteiro ou unha rondalla, cantar a muller que lles gustaba. Sí, eso non facían as mulleres. Pero os homens sí, porque les gusta chulearse, porque como teñen que ser escollidos e teñen ese sentimento, pois van ali a cantar. E, por exemplo, en Zamora, esta é unha gaita zamorana, era moi frecuente que foran chamar ao gaiteiro para cantar a ronda á muller. E isto que vos imos tocar agora é unha ronda, chaman ya ademais la ronda de los chulos. Entonces é unha ronda, despois tocamos vos unha xota e así tamén vedes como tocaban esta gaita os de Sanabria, que esta é unha gaita sanabria.
Antigamente, entón, do que vos vimos contar, había como a dous territorios diferentes, digamos, en torno ao xénero, en torno ao sexo. Estaban as mulleres, que se ocupaban de organizar as aldeas, de transformar a comida, de ir buscar moitos tipos de comida, de manter os nenos e as nenas, sí? E estaban os homes, que axudaban en todo eso, por suposto, e ademais, pois, iban a cazar, a buscar a vida, ou a proteger aquela aldea de algún xeito, de acordo? Porque tiñan, pois, outras, digamos, outra forza, outra agresividade. Dentro do territorio das mulleres e dentro do territorio dos homes acontece unha cousa moi interesante, que é a creatividade. Unha das cousas que máis nos caracteriza como humanos e que se foi desenvolvendo ao longo de todo ese proceso de 4 millóns de anos é a creatividade. A capacidade de ir inventando cousas distintas, de ir inventando, por exemplo, usos distintos para algo xa coñecido. Por exemplo, no territorio das mulleres, iso vese con moita claridade. O territorio das mulleres é fundamentalmente a casa e as leiras que lle pertencen. E tanto foi así, e somos os galegos tan conservadores, que no centro de Galicia, hasta non hai moito tempo, as casas e as terras que lle pertencían eran propiedade exclusiva das mulleres. O sea, herdábanse de muller a fillo. Por exemplo, chaves, tréguedes, culleres, tixolas, cousas de facer a comida, de estar na casa, que se usaban, veremos como. Veña aí. outra ferramenta das que se empregaban para labrar a terra, pero que tamén foi un instrumento musical, porque en moitos lugares de Galicia, unha vez que todos os veciños acababan de labrar unha leira de millo, por exemplo, pois collían as señoras e cos sachos e con as pedras tocaban e cantaban o que lle chamaban unha aña. Cantar a aña é, de algún xeito, celebrar que se acabou o traballo, e ali na mesma leira, pois homes e mulleres cantaban e tocaban así. La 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 la.
Galicia as mulleres usaban as latas do pimentón ou antigamente as latas do carburo que se usaba para dar a luz, aquelas pedras, usábanas para cantar e tocar, e tamén usaban, por exemplo, no centro de Galicia os tambores, porque os tambores acabaran sendo tocados polos homes é unha cousa extraña, porque en todas as culturas da humanidade son as mulleres as que tocan os tambores. En África ou por aí, quen toca os tambores nas festas son as mulleres. Bueno, pois aí polo centro de Porcea, polo reino, tocaban con este conxunto. O territorio das mulleres, xa vos dixen, as aldeas, as casas, as leiras, os homens tamén colaboraban neso. E hai unha cousa moi curiosa, porque as nenas quedábanse nas casas axudando a mãe, normalmente, non? E os nenos tiñan outro oficio un pouco distinto, que era o de ir colgando ao monte. As nenas tamén iban, pero era máis frecuente que foran os nenos. E aí volvo outra vez a creatividade. O sea, os nenos eran tranquilos, homens e mulleres, somos igual de creativos, vale? Pois os nenos que eran pastores de cabras, solo cos cornos das cabras, porque é un exemplo moi bonito de creatividade, solo cos cornos das cabras construían 3 instrumentos musicais diferentes. Un eran as cornetas. Unha corneta faise cortándolle a punta ao corno, sí, e escarbellando unha navalla hasta que se conecta este furado de aquí co que o corno ten por dentro, non? O corno sácase dunha especie de oso, sí. Entonces estas cornetas tocábanos así, os nenos. Os adultos tamén, Ou senón, collían o corno da cabra e tamén lle cortaban a punta para facerlle unha embocadura, en lugar de facerlle unha embocadura como a dunha trompeta, o que facían era un bisel como ese das flautas, sí. Entonces facíanlle un corte con unha navalla, aquí botabanlle cera da abella e escarabellaban cun pauciño quente, cun ferriño quente, hasta que pitaban. E así construían un pito. E estes pitos que usaban os nenos que eran cabreiros sonan así. Ou senón, collían o corno da cabra e esta vez non lle cortaban nada. Simplemente facían o bisel da flauta na parte gorda do corno, tamén lle botaban a cera, traballaban hasta que pitaba e construían unha caramela, que é outro instrumento de pastor. Este é un exemplo moi bonito de creatividade, pero a nós o que máis nos gusta de todos
é o da folla, porque antigamente había moitos nenos, adultos tamén, que tocaban a folla dunha édera. Unha folla dunha édera podese facer calquer música, onde que parezca sorprendente. E isto é un exemplo moi bon de creatividade, de como de algo moi sinxelo se pode sacar algo extremadamente complicado. E era moi típico dos nenos tamén usar latas para facer de tambores, non? Eso así de veces. Pois mirad, o que se pode facer cunha folla é cunha lata. Aparte destos territorios de homes e de mulleres que estaban máis ou menos separados, porque nunca son así, que antigamente xa sabemos que había mulleres que iban a casar, pero máis frecuente que foran os homes, igual que antigamente pues, era máis frecuente que mandaran as mulleres, pero tamén había alguna sociedade que fora dirigida por homes. Bueno, o caso é que hai territorios que son mixtos, nos que están homes e mulleres, e na música non sucede eso tamén. Por exemplo, hai instrumentos que son de homes e de mulleres. Un exemplo moi clásico son os instrumentos de corda, como este que teño aquí. Isto é un rabel. A que se vos parece? A un violín. Vale, parece un violín porque é o tatara do violín. É un instrumento que seguramente ten máis de 1000 anos de antigüedade e aquí en Galicia conservouse feito polos pastores. E é moi curioso, porque o facían os pastores e tocaban as pastoras. Os pastores tamén o tocaban, pero construían os homes, non porque a muller non soupera construir, senón porque os homes construían, vale? E se te pode regalar un instrumento a la muller, pues, mellor non? Bueno, pois, mirad, o rabel, vos dadesvos conta que a maior parte dos cantantes usan sempre instrumentos de corda. É moi curioso eso, cando pensades nun cantante, pensádelo tocando nunha trompeta ou nunha flauta, non, pensádelo cunha guitarra, a que sí? Pois eso leva sendo así de hai miles de anos. As historias, as cancións sempre se cantaron con instrumentos de corda, vale? E este é un exemplo desto. Estas pastoras tocaban estes instrumentos nas cociñas das casas simplemente para contar historias, vale? Non eran para bailar nem para nada, para contar historias. E ese é o uso que leva tendo moitísimo tempo. E o rabel construíano moi fácil, collían un anaco de madeira, cunha aixola baleirábano por dentro, cubríano cunha pel de cabra ou de ovella, que vai aquí claveteada, as cordas facíanse enrolando os pelos da cola dun cabalo, sí, e o arco faise cunha pola de castiñeiro e pelos de cola de cabalo, pero sin enrolar. E para que isto faga soar as cordas hai que untalo de resina, senón non sona, vale? Non fai vibrar as cordas. Entón botaban de aquí por trás un pouco de resina de piñeiro cocida e aquí untaban o arco e así xa podían tocar. E estas son dúas pezas de aí de Porto, das Portelas, do sur de Galicia, que é onde se conservou este instrumento. Arrimei me fume arrimando, e o potedo cura comiño caldo, e o potedo cura comiño caldo. Si queres que vaya aviado, tren camiña bonita, vente ti tamén. Camiña bonita, vente ti tamén. Toca, rabeliño, toca, que te tengo que romper.
y a la puerta de mi novia no has querido tocar bien. Ole, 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 yo te quise, ole, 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 te olvidé. Los dos tuvimos la culpa, tú primero, yo después. O son de la cara, o son de la cara, son de la cara, no sé qué cara yo es, no sé qué cara yo es, no sé qué cara yo es, son de la cara, o son de la cara. En el mar se hundió un barco, en el barco iba mi suegra, por eso los calamares tienen la tinta tan negra. Ole, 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 yo te quise, ole, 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 te olvidé. Los dos tuvimos la culpa, tú primero, yo después. O son de la cara, o son de la cara, son de la cara, no sé qué cara yo es, no sé qué cara yo es, no sé qué cara yo es, son de la cara, o son de la cara. ¡Ay, ay, Rosilla! Outro dos territorios mixtos, por así decirlo, foi a mediciña. E na mediciña tamén había música, porque a música foi se colando en todos os ámbitos das sociedades. Antigamente a mediciña non a facían os médicos, antigamente a mediciña facían os menciñeiros e as menciñeiras, vale? Que era xente que sabía manipular as ervas para curar dependendo de que enfermidades. Así se traballou durante séculos e séculos, vale? Pero aparte desos menciñeiros e menciñeiras que sabían curar o corpo, había outra xente que, como os psiquiatras, se dedicaba a curar a mente. Vale, xente que estaba deprimida, que tiña ansiedades, que tiña medos, esos non iban ao menciñeiro, esos iban ao meigo ou á meiga. Vale? E os meigos e as meigas eran xente que sabía, pois como saben os psiquiatras, facer unha entrevista de alguna forma para ver que é o que lle pasaba a aquela persona e lo averiguando, vale? Antigamente, esos meigos e esas meigas tiñan as súas ferramentas tamén. Unha desas ferramentas eran as setas alucinóxenas. Vale. As setas alucinóxenas, cando unhas toma, empeza a ter unha serie de imaginacións, de imaxes, de... bueno, cousas que teñen que ver co que levamos dentro e que non son fáciles de interpretar, porque salen así como cousas, bueno, como os soños, vale? Que non son fáciles de saber o que significan. Pero as meigas e os meigos sí que sabían. Entonces, por exemplo, aquí na Costa da Morte, en Baíñas, aquí houve unha das últimas meigas que sabía manexar esas setas. Porque esa amiga de Baíñas, cando iba alguén que ela consideraba que tiña algo que ela podía tratar, intoxicaba-o cunha manita muscaria, esa seta colorada dos puntitos blancos. E esa seta produce alucinacións. Entón, esa amiga tiña o lío ao seu lado. E, mentre a persona estaba unhas cantas horas botando aqueles ollos pola boca, sigue contando que esa amiga ia se dando conta de que o que lle podía pasar ou non, para despois darlle algún consello que lle fora de utilidade. Iso sucede en todo o planeta. En todo o planeta hai meigos e meigas que usan esas sustancias que producen como alucinacións para curar a xente, de acordo? E un dos instrumentos musicais típicos desos meigos e desas meigas é este que teño na mano. É a trompa ou birimbau, que é un instrumento que está feito dun marquito de metal, tamén se pode facer de bambú, os máis antigos, e levan dentro do marquito unha lingüeta que, mirade, casi non faz ruido. Pero se se pon diante da boca, a boca amplifica ese son e pódese tocar con ele. En moitas culturas, mentras as persoas están tendo esos sonios, esas alucinacións, o meigo ou a meiga está tocando unha trompa para acompañalo e para axudalo a botar fora esas cousas. Tocaban así.
moitas gracias. Bueno, pois así chegamos ao fin do concerto. Esperamos non vos ter aburrido así moito con tanta palabrería, porque eu realmente podía falar xa non teño cancelas. Entón, imos acabar o concerto como se acaba o ano. Porque, en algún momento, os humanos, ao longo da nosa evolución, en algún momento bastante cercano, démonos conta de que íamos a morrer. Vale, esos animais non se dan conta, nin as plantas. E os humanos tampouco nos demos conta deso, pois hasta hai uns 100 ou 200.000 anos, que comparado aos 4 millóns que levamos existindo, é bastante pouco. Nese momento, os humanos pensamos, bueno, en algún momento imos morrer. Pero tamén sucede que víamos na naturaleza como, ao longo do tempo, as plantas morrían, pero volvían. Morrían, pero volvían, sabe? Entón, os humanos pensamos, bueno, morreremos, pero iremos para algún sitio, non? E así naceron as religións. Hai moitas religións no planeta, vale? E en todas elas a música é unha cousa moi importante, moi importante. E na daqui tamén. De feito, por exemplo, cando nós concebimos o ano morre, que é contra o Nadal, non? Porque aí o sol empeza a baixar, as plantas van morrendo, perden a folla, non? Aí o ano vai morrendo, o sol vai morrendo. Pero tamén chega un momento en que volva a nacer, volven a medrar as plantas, volve a aparecer a luz do sol, sí, hai un ciclo. Vale, pois nese final do ciclo, os católicos pensan pois que María e José iban para o portal de Belén, e María iba preñada, e chegou ao portal de Belén e pariu o neno. Vale, que o neno, ao fin e ao cabo, non significa máis que o ano novo que volva a nacer, non? Algo que nos venga a dar pois, outra esperanza, outra así. Vale. Bueno, pois esa historia de María e de José que van para o portal de Belén cantábase antigamente en toda Galicia nos reis, vale, nos reis ou nos cantos de Nadal, que iban unha cuadrilla cun gaiteiro, un tambor e unha cuadrilla de nenos, nenas, maiores, a veces solo homes, depende da zona. Hai moitas variantes, pero todas cantan a mesma historia, vale? Entonces o que imos facer é acabar o concerto cun canto de Nadal, que é como se acaba o ano, de acordo? Entón, imos cantar o canto unha gaita galega, non tocamos ninguna, pero é unha gaita na que non se sopla coa boca, senón que leva outro fol máis. É unha gaita que se chama de barquín, que se conservou, é un instrumento moi antigo, que estas gaitas empezaron a existir sobre o século XVI. Esta gaita conservouse no Baixo Miño, alá xa cerca de Portugal. Bueno, se quere que era correr a este, non hai solución. É igual que sen correr e con correr. Bueno, vamos cantar un canto de Nadal que é aquí tamén da Costa da Morte, vale? E así despedimos o concerto, esperamos que vos teña gustado, moitas gracias por vir, moitas gracias por convidarnos a Diputación por facilitar estos eventos e hasta outras que nos deixamos.